moitísimas grazas a todas por vir en primeiro lugar. Grazas tamén á Libraría Cartabón por acollernos hoxe. Dende Galiza Nova, dende o BNG, queremos organizar este acto para visibilizar unha cuestión que non tratamos moito no noso día a día, que é a cuestión das mulleres no Kurdistán, as mulleres kurdas que loitan pola liberación do seu pobo, organizadas nas unidades femeninas de protección, que, bueno, pois, como saberedes, o pobo kurdo está sometido polo violento Estado Islámico. Eu non me quero enrollar máis porque estou segura que queredes escoitar a Ana Miranda. E a ti. Ana Miranda, e xa vos dixo con ela. Vale, pues moitas grazas. Perdoade primeiro... porque está, bueno, efectivamente colapsada a autopista e porque viña falando con Faruk, que é o delegado deste partido do HDP, e queríalle pedir uns datos para a conferencia para ver cantas mulleres kurdas teñen neste momento en exercicio nas responsabilidades políticas, e quería ter eses datos actualizados. E sobre ese tema falaremos porque vades a levar seguramente moita impresión polos datos que hai, pero tamén pola situación na que están algunhas. Bueno, primeiro de todo, os agradecimentos, porque levábamos meses falando desta conferencia, desta posibilidade, e levábamos sobre todo querendo falar de realidades que non existen aos ollos da prensa actual, en momentos tan crudos como o que está acontecendo en moitos países, con realidades silenciadas, e incluso con certos grados de ocultamento. E un é a realidade kurda, e a realidade kurda, como tamén está pasando, pues, bueno, en parte con Bolivia nestes momentos, pero é a realidade kurda. Por qué? Porque o Kurdistán, que me pode dicir que o Kurdistán? A ver, ti que miras para mí. Sí. O Kurdistán que é? É un país? É un estado? É un país? Non. É máis que un país. É unha nación sin estado con catro, que está presente en 4 estados. Eses estados son Turquía, Irán, Irak e faltame un, que é Siria, que sería parte de Rojava. Cando falamos de Rojava non temos un mapa, pero seguro que Maribel nos pode facilitar un mapa de xeopolítica. Cando miras un mapa ves que esa realidade do Kurdistán como nación sin estado pertenece a está en 4 estados, e que é unha realidade plurinacional nese sentido, pero tamén un pobo que ten dimensións máis alá da xeografía. Bueno, pois cando levábamos este tempo falando desta posibilidade de falar das mulleres kurdas, porque se non se fala do Kurdistán tampouco se fala das mulleres kurdas, nin se fala en xeral da situación política ali. Eu tive a sorte de ir a Kurdistán varias veces en momentos históricos importantes, como foron as eleccións, como foron tamén a visita a algúns presos e presas, e tamén en ver como quedou a situación devastada despois de 2015. E por iso quería dedicar esta conferencia a moitas persoas que faleceron, pero en especial a 3 mulleres que se chamaban Sakin Sansis, Leila Soylen e Fider Dogan, asesinadas en París no ano 2013, supostamente por Turquía, e unha delas amiga miña, porque Figan era quen viña a Bruselas para organizar a conferencia anual que ten o pobo kurdo, e para elas vai dedicada esta conferencia precisamente por lembrar a esa xente que representa como 3 mulleres kurdas que son, pero que moitas máis foron asesinadas nestes meses e dende ese momento e dende moitas loitas antes, pero das que xa ninguén se lembra porque non saen na prensa. E eu creo que tamén nós, como pobo solidario que somos e como persoas que temos aínda sensibilidade, e hai que dicilo, creo que temos a obriga de falar delas, verdad, Moncho? De que andas polo mundo e que nos encontramos moitas veces pues, en realidades de defensas, non? Ahora que mirei. Bueno, pois tedes que empezaríamos por unha cuestión histórica. O movimento, porque é un movimento de liberación, como ben sabemos todo o movimento en defensa kurdo, é o movimento de liberación kurdo
é un movimento no que realmente se apoia os dereitos das mulleres? Sí. Todo o mundo ten a idea que sí, ¿no? Que hai, pues eso, mulleres que están moi empoderadas, con participación política en todos os cargos, de eso falarei tamén, e tamén todo o tema pues, da guerrilla kurda loitando contra o ISIS en Rojava, fundamentalmente. E vos pensades que eso saiu así da nada, que apareceu da nada, que son tan... é unha sociedade pois tan aberta que de repente iso apareceu, bueno, pois porque era unha sociedade xa moi democrática e que sempre foi así. A ver, eu pregunto, non sei, por saber. Non. Eso pasou porque a partir dos anos 80 e fundamentalmente do golpe de Estado, moitas mulleres kurdas non só escapaban de matrimonios forzosos, en realidades tamén moi pechadas de patriarcado, escapaban deses matrimonios forzosos, sino porque tamén houve un movimento de reivindicación de dereitos en todo tipo, non só de dereitos políticos, sino de dereitos civiles, como a igualdade, como dereito civil e como aspiración máxima, no que esas mulleres kurdas empoderáronse e decidiron tamén que dentro da súa propia sociedade impuxeran, falaran, dialogaran e loitaran polos seus dereitos como mulleres. Ese feito de que moitas mulleres foran incluso a guerrilla neses anos para escapar do matrimonio forzoso é un feito bastante trascendental para aquela sociedade, non? E para unha sociedade en Oriente Medio que en realidade ten, bueno, pues, se comparamos con outros estados da zona, ten unha importancia maior. E máis dentro do propio estado turco que naquel momento, pois, aínda tiñan grandes cuotas, xa non digo agora, porque hai unha radicalización na parte religiosa, pero aínda tiña grandes cuotas pois, de imposición do matrimonio forzado e tamén de ausencia de dereitos das mulleres. Entón, ten unha importancia aínda maior vendo o contexto da zona e no caso do Kurdistán, que denominan o Kurdistán turco, maior aínda, non? Bueno, esa loita pola igualdade foi encabezada por moitas mulleres, evidentemente, con nomes e apelidos non vamos decilas todas porque son tantas e hai unas conocidas, pero dende logo hai moitas anónimas que foron igual de importantes que coñecidas, porque estiveron aí, pois tamén sementando. Pero unha delas, en dúbida, foi Leyla Zana, esa política que logo recibiu tantos premios internacionais, como premios Sájarov ou premios da ONU, pero unha política que estivo nada máis e nada menos que dende o ano 94 ao 2004 na cadea por dúas cuestións. Unha foi pola reivindicación dos dereitos como pobo e outra foi por facer a declaración de aceptación como deputada en kurdo. Imaginade, se agora vamos a recoller un acta ao Congreso, como, bueno, como foi noso compañeiro outro día, ou no caso do Parlamento Europeo, tamén vas a recoller un acta ao Congreso, e a mí pasoume no ano 2013 de facer a declaración en galego e dicirme, no señora, esta declaración non é válida. ¿Me la puede repetir? ¿Me la puede repetir? Tuve que repetir en castelán. Pero, ainda que dixera en galego e me pediran esa exigencia de novo, non me iban a levar a cadea. Bueno, pois a Leyla Zana, por prometer iso no Parlamento, levaron a cadea. Imaginade, claro, o grado de desigualdade que existe neste caso. Bueno, pois, ela e outras mulleres políticas, ela agora é deputada do HDP en Turquía, en Ankara, polo Kurdistán, e está en exercicio pleno de dereitos, en da que nunha situación moi complicada. Pero estas mulleres que moitas tiñan os maridos nas cadeas, precisamente porque apoiaban naquel momento PKK, e logo que foron todos os movimentos que derivaron en partidos políticos, como HDP, pois son un exemplo. E exixeron, no seu momento, que naquel contexto de violencia exixiron dereitos como mulleres. Entón produciuse un fenómeno moi importante que foi a politización dos dereitos das mulleres kurdas nun contexto de preguerra, como foi aquel golpe de Estado e como foi a evolución posterior, na que foron apresados máis de 200.000 kurdos e kurdas dende no caso de Turquía, pero tamén nos outros estados. Bueno, entón, nesas loitas, elas exixiron e reivindicaron primeiro o que foi a
a creación do movimento de liberación femenina kurda, que logo desembocou no movimento democrático de mulleres e que crea un precedente para toda a zona, para incluso os 4 estados onde está a poboación kurda, e que foi a exixencia que en calquera partido político, e hai moitos dentro do propio movimento kurdo, ainda que agora o HDP é o máis importante, que é un partido, bueno, porque nós en concreto temos asociación, no? Como o partido de Irmán, de Ali, pois exixiron primeiro xa no ano 2002 un 25% de cuotas femeninas nas listas electorais, exixiron unha representación por igual no eido local, é dicir, alcalde e alcaldesa sempre, alcaldesa e alcalde sempre, e entón eles non teñen a representación de que sexa só un alcalde cabeza de lista, senón que sempre é a fórmula alcalde-alcaldesa. E donde non se poida dar, pois feise sorteo, non? En moitos casos. Entón, esa exixencia quedou dende o ano 2002 até agora, até as últimas eleccións, e mantívose. E esa politización que se dá en aquel momento, o que produce é que ese movimento de liberación nacional, que en principio era un movimento, como casi todos os movimentos de liberación nacional, máis masculino, acabase transformando en un movimento feminista tamén. E é cando Öcalan, o que é o líder do PKK, fai unha declaración e di: non haberá ningún movimento nacional no Kurdistán se non é feminista. Entón, crea como unha declaración que logo serviu para moitas reivindicacións, igual que agora, pois, o HDP declarase feminista, declarase un partido ecologista, declarase un partido de defensa dos dereitos dos povos, do propio povo, e con moitas connotacións modernas que fan do HDP un partido catalogado nestes momentos como un dos partidos máis vanguardistas e máis tendo en conta o contexto, non? Bueno, pois nesa situación histórica, o cambio desa feminización da política cara a igualdade comparativamente con outras realidades da zona, o que fixo tamén é un cambio de modelo nas sociedades patriarcais do Oriente Medio, é evidente, non? Incluso o propio movimento palestino, según quen sabe máis desto, e teóricamente, ten que pasar unha fase posterior para que sexa tan feminista como pode ser o movimento kurdo, non? Porque eles o que establecen é ese sistema de cuotas, ese sistema de igualdade, e iso velo cando vas ali. Vou beber un poquinho, e cando vas ali. Eu tiven a sorte de poder ir a unha cidade que se chama Batman, que no ano 2016, cando foi o referéndum, Batman, este nome que para nós reivindica outra cousa, pero que se chama Batman. Esa cidade estaba prácticamente destruída polos bombardeos de 2015. Ali non se deixaba entrar nin a Cruz Vermella coas ambulancias, ali houve un estado de sitio, ali descabezáronse concellos enteiros, arrasouse con todo, matouse xente entre 15 a 20 e pico anos que estaba militantes en zonas como se veñen agora aquí, e nos matan a todos porque estamos un acto, por estar en actos como este. E a alcaldesa que estaba aínda, porque o alcalde estaba preso xa, alcaldesa e alcalde, insisto nesa fórmula, non? Pois o Abel Caballero non creo que queira unha alcaldesa, non? Non creo. Bueno, nesa fórmula, pois esa alcaldesa que estaba ali, que nos acompañou mentras os tanques te seguían, porque ali non pode ir un só, senón que os tanques turcos siguen, pois hoxe está na cadea tamén. Do ano pasado, está na cadea, dende hai uns meses, perdón. Por que? Porque nesa reivindicación que fan os alcaldes e alcaldesas kurdos, e en especial elas, que son as que non levaron a cadea ao principio, senón que as foron deixando, agora hai tamén como unha forma por parte de Erdogan de decir claramente que tamén ese tipo de modelo vai a ser reprimido, ese tipo de modelo en coparticipación. Curioso, eh? E iso está pasando últimamente. Decíame este Farouk, os datos que hai son de 63, 24 mulleres na cadea nestes momentos, e isto vai en aumento.
alcaldías ganadas con grandes mayorías que están na cadea, como Diyarbakir. Diyarbakir gana o HDP, pero con un tanto por cento xigante, e están na cadea os dous. Tamén nesa visita coñecemos os dous, e os dous están aí. Das deputadas que teñen, que son todas moi valentes, pero sobre todo xente moi preparada, hai unha, Felekna Sukla, que foi eurodiputada porque ela naceu, ela era das familias que foron a Alemania, entón criouse tamén unha parte do tempo en Alemania, e entón como ten nacionalidade alemana, ainda non a levaron á prisión, pero están dicindo que polas declaracións que ten, que calquera día, o que pasa é que saben que hai un incidente diplomático, ela foi eurodiputada, pero quero dicir, elas son simples exemplos do que están facendo cada día, que están reprimindo, que están levando a cadea e que están denunciando. Esta na parte, digamos, do Kurdistán dentro do Estado turco. Pero logo está a parte de Rojava, a parte do Kurdistán sirio, que é realmente un exemplo, eu creo que todo o mundo está de acordo, non? Un exemplo para o mundo, un exemplo dese cambio, desa liberación, pero sobre todo é unha maneira de guerrilla, e máis co que está acontecendo nestes momentos, no que as mulleres kurdas, coa súa propia guerrilla femenina, están sendo un exemplo para o mundo e o levan sendo dende hai 4 ou 5 anos, e en especial dende que foi toda a cuestión do 2015, porque non só están organizadas e con unha organización modélica dende o punto de vista do que eles defenden, que é unha organización territorial, e tamén dentro do propio Kurdistán sirio teñen a mesma idea politizada de mulleres en política e de igualdade, non só nos cargos representativos, sino tamén nos modelos de asociación, de que existan organizacións femeninas dentro dos propios partidos, porque sí que no Kurdistán sirio hai máis partidos que o HDP, principalmente porque teñen un réximen prácticamente autónomo, entón non teñen un pouco esa idea de ter que inscribirse como partido turco, como lle pasa o HDP, que legalmente sí é un partido turco, en la que sea un partido de base pro Kurdistán, e entón esas cuestións dentro as mulleres son elegidas por mulleres, é dicir, nos nosos partidos actuais dun sistema de democracia tradicional, eleximos homens e mulleres a que sexan os candidatos ou as candidatas, non? Nos partidos deles, non, escollen as mulleres, escollen as mulleres. E as mulleres tamén poden escoller os homens, pero fano tamén por unha cuestión de aspiración a esa igualdade tamén na elección, que non se dá seguramente noutros modelos, non? E por unha cuestión tamén de empoderamento. Na cuestión da guerrilla, como ia comentando, na cuestión da guerrilla o problema é por que se crean as milicias turcas de mulleres. Créanse principalmente pola situación en que xa viñan dun precedente de antes, do que toda a loita de reivindicación kurda en xeral, xa na parte turca. É verdade que hai un movimento migratorio aí moi grande, e entón moita xente vai para Rojava, tamén hai unha parte da poboación que xa naceu ali, pero que sigue con unha reivindicación moi importante, cultural, lingüística, e logo toda esa trayectoria nos anos 80 de mulleres moi lutadoras, xa con dereitos adquiridos precisamente por esa loita previa. Pero tamén as milicias collen unha forza especial en todo o que o tema de luita contra o ISIS e de luita contra esta situación de terrorismo islámico, e convírtense en realmente defensoras de bastións como Afrin, esa cidade na que é verdade que son as milicias kurdas, tanto femeninas como masculinas, nas que consiguen. E teñen un sistema que reclutan voluntariado, por iso ás veces veredes esas noticias de que hai unha muller norteamericana que estaba afiliada a esas misións de guerrilla kurda do IPJ e que estaba ali con elas combatendo, porque elas consideran que o feminismo non ten patria, e entón calquera de nós podería estar, medo dá, non? Medo dá porque realmente son moi valentes e
e creo que tamén non é que loiten só polos dereitos do povo kurdo, porque en realidad están loitando por unha situación que é o exercicio democrático de poder vivir en paz, de ter dereitos, de non ser esclavas sexuais, como están sendo para unha parte do exército islámico, e iso hai casos absolutamente declarados e sabidos, moitos deles sabidos, sabedes por qué? Gracias a quen? Seguro que Moncho sabe. Ah? Os descubrimentos de Wikileaks. Sí, porque hai noticias antes de que se souberan, como todos os asesinatos, como moitos dos asesinatos e das torturas que houve en Irak, pero tamén hai noticias do Estado Islámico que se souberon grazas a Julian Assange e desveladas en todo o que sería o segredo en Wikileaks. Por iso tamén hai que falar destas cousas moitas veces cando moitas das verdades que non saen en medios de comunicación que non sexan alternativos, e aquí grazas á prensa de medios alternativos tamén. E cando digo alternativos, digo con moitísimo orgullo no sentido de decir que nestes momentos hai moitas situacións no mundo, dende Ecuador a Bolivia, que se están sabendo gracias aos medios alternativos. Porque en realidad non están saindo. E do Kurdistán pasa o mesmo. A mellor información que pode haber do Kurdistán e das mulleres kurdas, a ver se sabedes de onde sae. A mellor nestes momentos. Sae de Turquía? Non. Sae de Estados Unidos? Non. Sae de RT rusa? Non. Sae de BBC? Non. De onde sae? A ver, alguén que se lle ocurra. É francesa. É francesa e son en medios alternativos franceses porque no Kurdistán, perdón, en Francia hai moitísima xente kurda que vive en Francia e teñen redes de comunicación, digamos, paralelas e que están mandando información continua. E cando digo información continua é información real, incluso dende a guerrilla. E é curioso, pero a mellor forma de información son os medios franceses alternativos, e se alguén ten interés, pois lle podo pasar algúns, porque é curiosísimo, non? Como a información non flúe. Hai máis de 10.000 mulleres kurdas e 15.000 homes morreron nos últimos meses en Rojava, moitos máis, a ver, como cifras así, morreron pois presos, morreron dende que as tropas estadounidenses e Turquía deciden facer esta última, por un lado abandono e por outro invasión, pero evitaron, moita máis xente salvouse, pero evitaron, ainda están facendo moita contención, é dicir, nós como sociedades occidentais, nestes momentos nos que ninguén está libre de atentados e tal, en realidad tamén están facendo un beneficio a todas as sociedades, porque están facendo unha contención contra unha forma de ataque as sociedades democráticas, como é o tema do terrorismo islámico, que non sabemos nin quen o financia ou se o pensamos, pero bueno, é unha forma de ataque a todas as realidades, pero tamén de ataque aos dereitos do povo kurdo. Entón, é dicir, o favor non é só para o povo kurdo, e por iso creo que o tema do internacionalismo que teñen é impresionante, e tamén o feito, bueno, pues da dureza, das condicións nas que están, en montañas, en comunicacións, pero con unha tremenda organización. Sobre o que decíamos antes do modelo de organización que teñen en todo tipo de organizacións kurdas, hai dous principios fundamentais. Un é o tema da igualdade e outro é o tema do respeto a esa realidade cultural que teñen. Por iso, nos cursos de formación que se lle dá as mulleres kurdas antes de entrar nas guerrillas, o primeiro é a aprendizaxe da súa lingua, para quen non a saiba, incluso para os estranxeiros que van, a aprendizaxe da súa lingua, a aprendizaxe do respeito non sei como eles o definen, ti lembraste cando veu o kurdo como cantaba, do respeito ás súas culturas e tradicións. Porque aquí, bueno, estuvo falando Faruk cando ven, Faruk este home que o delegado do HDP en Bruselas e que trouxemos, e que el, pois, creo que expresou moi ben o que sentían. Para eles é un orgullo ser kurdo, pero tamén é unha dureza, porque por ser kurdo e por decir que eres kurdo, mátante. Por eso, en Alemania e en Francia, cando eu te pregunto a ti, que ti tes cara de Leila Zana tamén, e te pregunto a ti, ti
onde ves? De onde eres? E ti me dis, eu son turca. E entón agora, moitas veces cando en países europeos atopamos a turcos, eu teño xa esa tendencia a preguntar, e eres turca ou eres turca de Kurdistán? E entón que te digo, no, Kurdistán, tu connais le Kurdistán? Do you know the Kurdistán? Yes. E entón, cando te din, entón se relaxan e din, eu son de Diyarbakir, son de Sitre, son de Batman, son de Van, eu son de non sei que, eu son de Afrin, e xa se con. Eso non vos soa? Que durante moitos anos, cando iban os emigrantes galegos, tamén preguntaban, ti onde es? E primeiro decían, eu son de España, bueno, despois eu son de non sei que, e logo ao final eras de Negreira. E iso en Bos Aires é unha tradición, cando te din primeiro, eu son dun contexto, bueno, pois eles, e máis na realidade franquista, na que decir que eras galego era casi unha deshonra, e sobre todo que podía ser tamén perseguido, bueno. Entón eles teñen un pouco esa cuestión, non? De decir, eu non son de ali, e cando empezan a falar, sí. Entón, por iso, nesas formacións das guerrillas kurdas, pero sobre todo tamén en xeral da formación política, aprenden moito as súas tradicións. E as tradicións, neste caso, federalismo democrático, para entender tradicións políticas tamén, tradicións políticas asumidas xa por todo o movimento kurdo. E nestes momentos nos que o movimento kurdo, fundamentalmente na parte turca, ten o seu líder e a súa líder na cadea, Demirtas, que é un político famoso, digamos, para quen este familiarizado con estes temas, famoso por ter sido un modelo de cambio, de falar de moitos dereitos civiles dos que non se falaban en Turquía, e que ten o 10% dos votos en toda Turquía con un contexto dificilísimo e sin casi medios de comunicación, está na cadea por ter criticado a Erdogan en público. Bueno, entón moitos estaríamos máis que presos e presas, non sei por que. Entón, a súa copresidenta, porque sempre teñen tamén como organizacións copresidentes e copresidentas, pois tamén está na cadea, Figen chamase. E é certo que os medios de comunicación, se vos fixades, nunca falan dela. Nunca falan dela. É dicir, dentro da visión que nós temos tamén do mundo kurdo, un pouco de tamén idealizar, ¿no?, as guerrillas, idealizar toda esa luta que fan, que é valentísima e que é impresionante. É certo que tamén no contexto internacional esquéncese un pouco, porque hai tamén esa visión, esquéncese un pouco que dentro do movimento kurdo non é só o romanticismo. Hai presas, hai alcaldesas presas, hai políticas presas, hai xente asesinada. A maioría da xente que leva relacións internacionais do Kurdistán fora son mulleres, delas tampouco se fala. E entón, bueno, aí vese tamén unha negación desa realidade, igual que cando as políticas palestinas ian a negociar os acordos, e non saían en ningún sitio, e saía Arafat, pero iba sempre detrás unha muller, ao lado, máis ben, non detrás, que era quen realmente facía os acordos internacionais. E ela era a que preparaba todo, pero ela non era a que preparaba todo por escrito, ela era a que pensaba todo aquilo tamén. E desas realidades moitas veces non se fala, non? Entón, cando nós decidimos emprender como BNG a relación co HDP, foi unha gratísima sorpresa. Primeiro que había xa uns contactos previos con toda a realidade kurda de moitos anos, xa dende a época tanto aquí, con distintos actos solidarios, pero tamén fundamentalmente dende a presencia no Parlamento Europeo, dende o 99 ou 2004 ao principio, non? Entón ali, pois, apoiáronse moitas iniciativas, denunciáronse cuestións, estivose no caso de Leila Zana, e houve moitos actos de apoio. Pero, sobre todo, cando xa decidimos emprender unha relación bilateral co HDP, a sorpresa foi moi grande, non? De ir ao primeiro dos congresos e de ver que aquilo era unha realidade palpitante, vibrante, de reivindicación de dereitos, non? No contexto de Oriente Medio, seguramente sexa o único movimento que pide, por exemplo, os dereitos LGBTI, o único movimento que fala directamente da ecoloxía, que é algo que no contexto tampouco se fala. É un dos poucos movimentos que pide, a ver, pareceramos unha tontería, pero para ali non é a legalización do cannabis, ou digo, unha tontería para o contexto da zona, é que fala de dereitos económicos.
E digo de dereitos económicos porque até que a HDP existe en Turquía, os movimentos kurdos estaban máis enlazados co tema da reivindicación un pouco etnográfica ao principio, sí política, pero moitas veces de combate porque eran atacados, pero non entraron nunca no cerne até o ano 90 e pico, casi 2000, do que eran os dereitos económicos, perdón, 2012, os dereitos económicos. E puxeron o dedo na chaga en toda a zona, tanto de Rojava, donde tiñan plena autonomía prácticamente, pero donde tiñan un problema no tema dos recursos e por iso o interés de Turquía é ir a Rojava e atacala tamén polos recursos, senón en Turquía fundamentalmente polo tema dos recursos económicos e de propor na sociedade turca a discriminación existente que había nas zonas do Kurdistán. E é por iso que Erdogan aí non só fai un ataque a un pobo como tal, nos seus dereitos, senón que empeza a construir autopistas en toda esa zona. É como un clásico, non? Que se repite a decir que fixo investimentos, pero é cando empezan a tomar as alcaldías e a sacar primeiro aos homes, foron sacando, e agora xa van directamente a quitar todas as alcaldesas e representantes. E forma parte dun sistema tamén de dominación en varios puntos, non? Económica, de representatividade, e ao final o exemplo de deixar as mulleres para o final tamén é unha cuestión de, a ver, neste caso un pouco de dominación de que a muller en política non debe de ir soa, non? Non debe de ir, parece como que tamén cuestionan ese tema. No caso de Rojava, o modelo que teñen de asociación, ademais, polo que nos contan, eu a verdade que iba a ir unha vez, pero nos impediron pasar, e entón xa foi imposible, pero o modelo que teñen de organización non só é modélica por todos esas adquisicións que se fan de reivindicación de dereitos civis, políticos e económicos, sino que no modelo de Rojava eu creo que hai unha cousa que é exemplificadora para o mundo, non? Que o feito do internacionalismo que fixeron, non? De que esa realidade fora realmente admirada a nivel internacional como un modelo de cuestionamiento de moitas cuestións, pero tamén de valentía, porque, a ver, que se lanzaron directamente as armas nunha situación realmente de verse un pobo oprimido e de mulleres e homes oprimidos. E a verdade é que é increíble, non? Porque se as mulleres en xeral en política activa nos nosos contextos, pois temos igualmente que estar moitas veces reivindicando as nosas cuestións, o imaginado que pode ser un contexto militar, non? E un contexto militar en guerra te collan, senón que todas as vexacións que pode sufrir unha muller polo feito de ser muller, o cal é como doblemente valente, paréceme, polo feito de que hai, ademais, outra, polo que se vai sabendo, ademais hai moito tema de esclavitude sexual, moitos raptos, violacións, etc. Entón é como, o sea, a mí resulta moi chocante, moi preocupante, moi duro. Ali cando se recluta non é obligatorio, é un xeito voluntario, pero que nese contexto de dificultade que teñen, fano realmente porque son decisións. E, bueno, eu creo que se queredes que falemos un poquinho máis de cuestións concretas, podemos ir o mellor falando, un diálogo, non? De deixar esta primeira aproximación. Imagino que sabedes que a bandeira kurda é un canto á liberdade. Liberdade é unha palabra femenina, igual que liberación, igual que guerrilla, igual que muller, e igual que Kurdistán, que tamén é unha palabra femenina, porque eles reivindican pois a nai terra tamén, como fan tamén en Bolivia, reivindican as montañas, reivindican o aire, son un pobo pois moi metido na paisaxe, que a paisaxe como un horizonte, non? Como nos decía Faruk cando viu, eles ten o horizonte das montañas, e as montañas que ven non son as montañas onde limita, porque para eles o Kurdistán non é onde acaban de Diyarbakir, onde acaba na fronteira, sino que ese estado imaginado de 40 millóns de persoas, que non é un estado, porque é unha nación sen estado, pero que está en 4 lugares e tamén na diáspora, e que esas montañas, pois, que de alguma maneira son a
o horizonte onde non remata un estado, onde non remata un país, onde non remata unha nación, sino que polas circunstancias, polos recursos que teñen, recursos moi grandes de todo tipo, auga, gas, petróleo, fosfatos, e sobre todo na guerra, ben o comentaban aquí, na guerra da auga nesa zona, non? E ademais por ese grado tamén democrático que teñen de dereitos civiles avanzados respecto a todo o contexto, é un pobo moi perseguido, pues 40 millóns, e non haberá nunca paz en Oriente Próximo se non se fala co Kurdistán. Por iso, os estados afectados, e neste caso, bueno, no caso de Irak, despois de todo o que pasou, de toda a invasión, o pobo kurdo exixiu uns dereitos, pois a través da creación dos partidos que son, bueno, no caso do Kurdistán iraquí son máis de dereitas, no caso do Kurdistán turco son máis de esquerdas, no caso iraní son, bueno, eles conviven ali e van sobrevivindo como poden, pero conviven ali, están, non é, digamos, dos casos. Pero no caso de Rojava teñen unha autonomía prácticamente absoluta e un acordo entre cabaleiros tamén con Siria no que se respeta esa autonomía como pobo. Pero eles teñen a aspiración de ser unha nación unida algún día, e é verdade que en ninguna negociación internacional non vai haber unha solución se non se lle dá a todo Oriente Próximo contando co Kurdistán. Por iso a represión que existe tamén é precisamente para evitar que haxe esa solución, porque se o pobo kurdo se move e co valentes que son, ademais, para un lado ou para outro, vai a determinar unha cuestión, e por iso é doblemente reprimido, non? Decían un día, cando se falaba cos kurdos, cando falamos nas distintas reunións, este mércoles hai unha reunión de constitución do grupo de amistade co Kurdistán dentro do Parlamento Europeo, no que están todas as forzas, menos a extrema dereita, pero todas as forzas, porque con esa, como dixemos unha vez, con esa non se fala, esa que se vai a por aí a buscar aliados dentro da propia extrema dereita, pois nesas primeiras reunións e nesas reunións que hai con eles, si é certo que esa aspiración que teñen está sendo un pouco disminuída nestes momentos con toda a presión que hai, sobre todo en Rojava. E por iso, reivindicar o papel das mulleres kurdas en Rojava neste momento é moi importante, e agradezo moitísimo que se poda falar e transmitir tamén alá que se celebrou este acto, porque seguramente teñen un orgullo moi grande. Entón, se vos parece que podemos dialogar agora. Alguna palabra? Sabes se hai mulleres galegas neste momento? Eu non coñezo, pero eso non quer dicir que non haxa, o mellor. A ver, aquí fixeronse así actos, sempre hai unhas persoas kurdas que viven en varias cidades galegas, pero que moitas veces costalles decir que son do Kurdistán. A ver, que aquí cada vez menos, pero en Alemania moitos pasan como turcos e son kurdos. E cando rascas un pouco, que decía da pregunta, pero non sei, a verdade é que eso non sei. Mira, Maribel ten un pano kurdo. Pásame un momento, que yo regalei, bueno. A ver, a que vos lembra este pano kurdo? Pano galego, vamos. Sí, galego, portugués, mira, que bonitísimo. Bueno, Eu pensei que comparase en Portugal. e elas como poñen? Ven pa cá, a ver, pa que ven. Despois espero máis corto. Elas poñeno así. Vale? E temos unha kurda. No, pero quero decir que o pano kurdo nestes momentos non se pode levar en moitas partes de Kurdistán. Non se pode levar. Por levar este pano así como tú levas, ou por danzar na rúa os bailes que eles bailan en calquera plaza que nos vexa, e máis no Kurdistán bailan a moitas horas, pero bailan porque é así, parte. Bueno, pois por levar o pano, por cantar, por falar a túa lingua ou tal, moitas veces xa son presos directamente. Isto vino eu cos ollos cando fomos as eleccións do referéndum de 2016.
nos que había uns rapaces bailando, creo que subira un vídeo cando foi o momento, había uns rapaces bailando e estaban pasando genial, porque además como empezan co baile así a unirse, pois xa te van collendo, todo o mundo que vai pasando e tal. Viu a policía e desmantelou todo e colleu a 3. E isto un día normal de eleccións. Ou entramos no colexio electoral e con unha diputada alemana e con outra vasca. E entón dixeron, non, aquí non podedes pasar, non hai observadores internacionais nestas eleccións, vos vindes a mater e nos íbamos con outra xente dali e tal, coa alcaldesa de Batman precisamente. Non, aquí non podedes pasar, E entón a un fotógrafo que había aquí, que foi Felipe Carlotto, que viña tamén na visita e que, bueno, falamos aquí outras veces do tema de refugiados, a Felipe quitaronlle a cámara. E porque nos puxemos ali un poquito bravas, devolveron a cámara porque empezamos a berrar e non sei que, non sei quanto, e porque éramos estranxeiros, que senón iba Felipe pa cadea, a cámara, as curdas galegas e todo o mundo. Entón, sí. Non. Entón, bueno, a situación é durísima. Non se poden facer apenas actos, está, a ver, no caso turco, a maioría das asociacións culturais neste momento, e eu digo porque estamos en un lugar de cultura, nunha librería, a maioría das asociacións culturais está imposible xa facer reunións cando teñen unha connotación política, entón, bueno, encabezan, se aquí houbera un acto kurdo, pois diríamos que era un acto relacionado con literatura de non sei que. Pronto dirá que... Bueno, oxalá que non, pero isto non pinta moito aquí. O sea, pero bueno, tamén, eu creo que tamén hai que facer cuestións comparativas. Nós estamos efectivamente nunha reducción de dereitos. Nós estamos en un sistema nestes momentos que está... A ver, pero é que ali por este acto te matan. Entón eu cando din, e os que foron a América Latina tamén o ven, en moitos sitios. É dicir, ali por reivindicar outra serie de cousas, te meten, bueno, sí, aquí tamén está pasando con xente que está na cadea, evidentemente. Vale, pero é que ali o problema é que non tes ningún tipo de garantía que te protexa, ni de torturas, ni de... Moi complicado. Neste momento, eu non vos quero decir o que son as cadeas de mulleres en este momento en Turquía. Están votando, primeiro que están superpobladas, están votando, está o que está pasando aquí, o que pasou aquí nos anos peores de franquismo. Nin lles dan produtos higiénicos, están pasando unhas condicións terribles. De feito, se saiu o Consello de Europa dicindo que as condicións nas cadeas turcas de mulleres son terribles. E logo, bueno, moitas xornalistas, moitos medios, cerrados, un problema moi grande. A lingua é a mesma para todos, en todos os... Varía creo que un pouco, pero se entenden ben, e de feito eles se entenden moi ben entre os 4 lados. Varía un pouco, creo que un pouco da gramática, terminacións, tal, pero que se entenden ben. Que grado de apoio teñen a nivel internacional? Porque supoño que nese contexto no que non teño voz, pois é fundamental ao final que outros estados ou organizacións internacionais estén reivindicando, o sea, escoitándose, o sea, e trasladándose as reivindicacións. Claro. Entón, saber un pouco ese grado, despois tamén, o estado que ti dirías que é máis represivo que está sendo Turquía agora mesmo con... Mais, ainda que claro, na parte de Rojava están nunha situación de desprotección absoluta porque nestes momentos están, aparte, eles xogaron no contexto internacional de querer recibir apoios de todo o mundo. Entón, eso tamén lle ten un custe despois, porque recibiron un pouco de apoio de Rusia, un pouco de apoio de Estados Unidos, navegaron no contexto que teñen eles da situación que eles teñen, non? Bueno, e de Siria, claro, que teñen apoio, pois non convivirían democráticamente como conviven, pero a cuestión é que, imaginade, non? Con todo o que está pasando nesas zonas, é moi complicado. No contexto internacional, onde máis apoio teñen, non en Nacións Unidas, quizás no Consello de Europa, que é unha organización multilateral, como ben sabes, que vai máis alá da Unión Europea, e onde Turquía ten representación, e sobre todo no Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, onde hai moitísimos casos kurdos, moitos, dende que empezou o caso de Leyla Zana, que foi paradigmático, até despois todos os casos
non só de quitar liberdades, de dereitos, de participación, sino tamén no feito de moitos asilados que eran deportados pero por condición política de ser membros de distintas organizacións. Está o caso do Chelan tamén ali aínda, que levan unha illa dende hai máis de 12 anos incomunicado. Sí, sí. E sin contacto familiar nos últimos 5, o sea, casos que son... E o que fai o gran chamamento, hoxe que saliu unha... Bueno, hai entrevistas por aí famosas hoxe, non? Pero é o que fai o gran chamamento á paz e a que o PKK pare a violencia, neste caso na parte turca, e non houve máis violencia, porque ele fai ese chamamento, non? E sin embargo, bueno, está na cadea estes días que hai entrevistas famosas, non? Pero, por outra parte, a ver, eles no Consello de Europa sí que teñen bastantes aliados e hai bastante apoio, e no caso da Unión Europea moi minoritario. A ver, dos grupos da esquerda de todo o mundo, que sí que estamos con eles, evidentemente, que poñe de 751 membros, 200 poden estar 300 como moito en ocasións, pero hai un elemento moi importante que foi a negociación das relacións con Turquía. Precisamente pola vulneración dos dereitos fundamentais conxelouse o acordo con Turquía hai uns meses e eles, sin embargo, os movimentos curdos non querían a conxelación, querían a suspensión. E nos lo explicaron moi ben e de feito nós como grupo pedimos a suspensión. Por qué? Porque din que se se conxelan as relacións non van a ter ninguna protección de nada para saber o que está acontecendo ali. En cambio, se se suspenden, se poderán seguir enviando observadores internacionais, se poderá seguir condicionando os acordos con presión, sobre todo económica, pero é verdade que a Unión Europea fixo a vista moi gorda con todo o que estaba pasando no Kurdistán. A ver, non é normal que despois dos ataques de 2015, despois daquela traxedia que foi, arrasaron, queimaron cidades enteiras, cidades de 100.000 habitantes, de 200.000 habitantes, non deixaban entrar as ambulancias, chamaban, non? E decían, que tedes que enviar delegacións, que non sei que por moito que puxéramos vontade, que eso é unha situación insostible, non? Encarcelaron a organizacións enteiras, culturais, políticas e tal. E nesa situación a Unión Europea, pois bueno, sacaba declaracións moi tibias, moi morniñas. Entón, de non ter sido un pouco máis avanzados antes. Logo, que é moi solidaria con eles é a Unión Sudafricana, por exemplo, como está sendo solidario pois, con Palestina ou con Sáhara. Quen é moi solidario con eles pois son organizacións ONGs de moitos lugares, pero claro, o importante son as organizacións multilaterais que podan presionar. E no contexto non teñen moitos amigos, no contexto da zona non teñen moitos amigos, porque ao mesmo tempo non é... Se lle preguntas na sociedade en xeral un pobo oprimido, vanche decir o pobo palestino, non? A maioría, ou o pobo saharaui. Creo que na nosa sociedade e no contexto actual son os povos que van a sair máis rápido, saharaui, palestino, pero o pobo kurdo é moi descoñecido incluso na realidade galega e española en xeral, e tamén, non en Francia, por iso insisto co de Francia, por iso dai ven a maior información, pero que é un pobo que aquí, cando empezaron a facerse os primeiros debates, foi onde realmente descubrimos este pobo moito máis, así en xeral, non? Porque houve a posibilidade de que viñera xente, de facer actos, pero que é un pobo bastante esquecido, 40 millóns de persoas e con as condicións terribles nestes momentos. Entón está, por iso está moi ben falar, porque ademais eles despois cando se lle comenta que se fan estas charlas, que se fala e tal, agradecen moito, ou declaracións solidarias, ou cando houve toda a petición de cese de fogo cando foron os curfews, non? Os ataques estes que fixo o Estado turco. Aquí tamén é verdade que se pediron sinaturas en organizacións sindicais, en organizacións de todo tipo, e houve... Pero claro, eso non chega, o que chega é o contexto internacional que realmente presione, que se pare, que haxa posibilidades reais de chegar a acordos pacíficos. E Demirtas, antes de ser encadeado, dixo nunha conferencia moi famosa, dixo non haberá paz en Oriente Medio mentras non se negocie co povo kurdo, e o povo kurdo non está pola guerra, está pola paz. É un pobo que implora pola paz e que quere convivir na súa lingua, convivir nos seus dereitos e aspirar a ser unha sociedade máis democrática nos lugares nos que está, e aspirar a un Estado tamén. Entón,
o que piden é moi democrático, pero precisamente, e eles baseanse no concepto de federalismo democrático, que o que reivindica sobre todo o HDP, federalismo democrático de unión das catro realidades. Hai algún desas zonas, desas 4 zonas, algún estado deses que sean proclives a no futuro poder acceder? Bueno, Rojava está cedida, prácticamente. Rojava existe como realidade autónoma, cedida, en realidade é un estado xa. Que pasa que a nivel internacional, mentre non teña ese recoñecimento e ao mesmo tempo, pero Rojava en realidade funciona con economía, con recursos, con todo propiamente. Agora non porque é un contexto bélico e porque eles fixeron realmente creo que a humanidade debe estar agradecido por todo o que se fixo ali, no sentido de non só de expresar os seus dereitos, sino de contención, non? De cousas que non sabemos nin onde están as orixes, non? Estaban moi divididos, non? Por eso da alianza cos americanos. Sí, estaban divididos entre alianzas. Entre alianzas cos rusos e cos americanos, e que tamén é xeoestrategia pura. Bueno, aló, quanto tempo? De que viven? Amigos de moitos anos. Bueno, a ver se nos vemos, No, que igual hai 20 anos que non nos vía. Mira, Que gracia. mira, de que viven? De que producen? Producen de todo. Producen de todo. Teñen industria ou Teñen algunhas industrias, pero eles producen de todo. E eles tamén viven en... a ver, hai moita diáspora que tamén envía moitos cartos. Quero dicir, as televisións kurdas que hai... Bélxica é un estado moi solidario con eles, pero... A ver, pero por que hai unha televisión kurda en Bélxica? Que, por certo, foi prohibida e foi incluída na lista de organizacións terroristas. Tanto PKK como, bueno, ainda sigue na lista de organizacións terroristas. Pero que curioso que Bélxica é un estado moi solidario porque hai moitos kurdos en Bélxica. E eses kurdos de Bélxica e de Holanda, fundamentalmente, e de Francia e de Alemania, están organizados e teñen a súa televisión. E entón esa televisión transmiten muitísimo tamén, e hai moitísimos cartos, e hai petróleo. Eu creo que tamén hai aí, e hai tamén o rumor, non, de que dende Irak envía tamén a diáspora kurda, en Irak tamén envía, claro. Mira, falaches de que hai un representante kurdo en Europa, pero quería saber se existe tamén unha representante kurda, igual que pode haber a paridade política En París. En París, o sea, Dividíronse, sí. Eles consideran que París, bueno, como referencia de poboación é moi importante, de feito eran tres, bueno, eran elas tres. eran tres. Non é que houbera un e unha, eran tres. Matáronos, é un caso terrible, porque foi un caso que pasa en Europa. No contexto bélico, sino que pasa e que estando nun acto, non iban pola rúa, e alguén secretamente matou nesas tres. E, bueno, a sospeita bastante fundada e cada vez máis fundada que foron os servizos secretos de Erdogan, non? Entón, non, en Europa teñen só un. Bueno, teñen, creo que outro compañero que acaba de chegar ali, teñen só un. Pero en París, por exemplo, eles van... En Suecia unha muller, eles van dividindo, en Galiza non teñen, son tantas, eu creo que tamén eles influyen en lugares multilaterais, en Estrasburgo é un home, en Alemania teñen por zonas, teñen homes e muller tamén. Está moi interesante a pregunta. Sí, claro, en realidad deberían de ser tamén da diáspora, non? Sí. que non se fala máis. Non sei. Porque entón te teño que decir, sabes que eu son un fan. Sempre me di, pero non vimos a eso hoxe, non? Non, pero se vimos a que fala a xente, non? Oye, Que me poño moi colorada. pero, bueno... Despois falamos. No, teño dereito a falar. Bueno, eu quero felicitarte como persoa e como tal e recordarte unha cousa que fai anos no Museo da Rúa do Príncipe falei de ti e dixen que hai anos, cantos anos pode facer? 5, 6, non sei. Te dixen a ti
que no Bloque tiñamos unha gran candidata para min universal. E realmente o eres. Eres unha persona que vale moito, moito, moito. E nada máis. Porque eu creo que se defendes, eu non sei se valgo ou non valgo, pero o que sí que, polo menos lle botas corazón ás cousas. Se defendes os dereitos do teu povo, eres capaz de defender os dereitos dos demais tamén. E se defendes os dereitos do teu povo, os outros povos tamén van a entender e van a sentir a empatía de que tamén somos capaces de, evidentemente, defender os dereitos do noso povo. Pero non quita que non podamos ter solidaridade co resto dos povos do mundo que están en situación moito peor, moitos que nós. E en situación realmente, eu de verdade que quero falar da situación de Bolivia, porque estamos, e además, aproveitando que temos aquí Moncho que coñece ben a realidade de Bolivia, encantaríame que el falara tamén, porque el sí que coñece ben o contexto. A ver, e o que está pasando en Bolivia é un golpe de estado tan atroz, onde mirade o que pasou, eu penso que Moncho, que podéramos falar un momento Moncho. Sí, porque a ver, eu creo, a ver Moncho, xa que estás Moncho, como sabedes, bueno, pero precisamente porque somos solidarios tamén, é que o tema de Bolivia Cachades, moitas grazas por vir, de verdade. Veña, e cuidarnos. Grazas. Mulleres galego-curdas. O que sí me gustaría fijar un poquito sobre o tema este. Tres cousas, por exemplo. A primeira é o papel da muller na sociedade curda, que a veces, a través de situacións anecdóticas ou casi trascendentes, ves que ten un sentido moito máis alado que aparece. Primeiro, supoño que verías moitas veces, por a mí, tocoume velo máis de unha vez, os bailes folclóricos, típicos, tradicionais. E hai moitos bailes que son dos grupos de homes bailando, e o baile acaba cando unha muller saca un pañuelo, e acaba o baile. E é unha representación dunha tradición histórica e de algo que está moi metido na sociedade kurda, que explica tamén en parte o patronismo das mulleres. A muller como elemento de pacificación entre os grupos kurdos. Porque a sociedade kurda é unha sociedade moi tribal tamén, e enfrentamentos moi grandes entre eles. Non só en Irak, tamén nos outros territorios. E ese papel simbólico, ese baile, que recorda permanentemente a novas generacións que a muller é a que pon paz entre as distintas capas da sociedade turca. Kurda, perdón. Hai outra cousa máis, así tamén detallitos así deste pequenito. Antes falábamos da lingua, hai dúas variantes fundamentales no kurdo. Un é o kurmanjib, e decíame unha muller en Amed, decía, bueno, explicábamos por que kurmanjib. Kurmanjib significa literalmente lingua de muller. A muller como transmisora da cultura da tradición do povo kurdo. Jib é muller en kurdo. E kurman é, bueno, lingua kurdo. Entón, dicía, tamén é outra anécdota máis, se queres outro dato, que explica cal é realmente o papel histórico da sociedade, da muller na sociedade kurda. E é verdade que está moi islamizada, é certo. E iso trouxe como consecuencia, bueno, pois o sometimento da muller social, económica, políticamente, é verdade. Pero no caso kurdo ainda conserva esas tradicións que explica tamén o tema de Rojava e outras cousas. Entón, quer dizer que a cuestión esta da muller en Kurdistán tamén ten algo de historia máis atrás e procede de unha cultura que está moi esmagada, é verdade, pero que se revela en moitos detallitos así tontos. Se non chama de tontos, pero non son. Oh, carai, que bonito. Que lazos teñen co feminismo europeo, por exemplo? Teñen moita unión, sobre todo co feminismo alemán. Moita, e aparte que apoian, e francés, apoian moitísimas actividades, teñen moita relación bilateral, o feito de que tamén hai moita poboación kurda en Francia,
en Alemania fai que tamén haxa moitas políticas de orixe kurdo. Por exemplo, agora hai unha eurodiputada de Die Linke que é kurda, outra vez, igual que estuvo Felek Nas hai anos, hai unha eurodiputada de Die Linke que é de orixe. O Partido Socialista Alemán tamén ten unha kurda. Casi hoxe un día non hai un partido alemán que non teña alguén de orixe kurdo, pero é porque na súa sociedade é unha gran parte, claro, pero é un dato significativo. E logo teñen moitos lazos tamén, aquí dende logo menos, coa Marcha Mundial, si que a Marcha Mundial organiza moitas actividades ali, denunciou moita situación de cando foron os ataques, dende 2015. Si, elas ten feito o grupo da Marcha Mundial que teñen na parte turca, no Congreso do HDP ten unha intervención principal e ten, ademais, así, moitísima actividade. Si houbera unha rapaza aquí que fora da Marcha Mundial, unha compañeira... E aquí na Marcha Mundial sí, tamén tivemos unha rapaza turca. Sí, o que pasa que ainda non estaba na marcha, sí. Pero sí, tamén veu, sí. Claro, é que eu creo que é moi importante que cando veña poder organizar charlas que expliquen a súa situación. De todas formas, hai un mogollón de documentales sobre sí. A película do asesinato de las tres... Sí, vino outro día que espectacular, aparte está na rede, sí. É espectacular, porque ademais remata tamén, ou, bueno, máis ben empeza, como enterran no Kurdistán. Sí. Afiden a unha delas, esta que viña a Bruselas, enterran no Kurdistán, é unha zona de neve, levan ali porque era onde quería voltar a súa terra, non? A unha terra onde non naceu ali, bueno, naceu, pero viveu toda a vida en Francia. En realidade, os pais están en Estrasburgo. Eu, cando morreu, estuve cos pais bastantes horas, bueno, cando foi asesinada, hai que ser claros, bastantes horas, viñeron moitísimo con un deputado francés e con outro de Die Linke a reivindicar a memoria dela e que se persigan os crímenes de asesinato en un Estado europeo, porque Erdogan xa é dominante. E, bueno, aproveitando que hai un acto kurdo, eu tamén quero decir que ainda non saiu, digamos, en prensa, nin estamos agardando un pouco de resposta do Estado español, pero nestes momentos hai unha persoa kurda que vive en Galiza que tivo que escapar de Turquía e que está nestes momentos en Atenas solicitando algún tipo de posibilidade de sair, e que tivo que escapar porque está acusado de ter participado nunha reunión en Galiza en apoio a Rojava. Evidentemente estamos agardando que lle den un salvoconducto para que poida vir, porque non lle permite sair co NIE, co DNI para persoas estranxeiras, e estamos agardando, se non a semana que ven, pois iremos tamén en prensa con esta cuestión, porque ademais nos fundamentos que lle dan de acusación pídenlle 8 anos por ter participado en un acto contra Erdogan, un acto que se fixo en Coruña, como este. É dicir, a influencia de Turquía contra os kurdos é impresionante. Bueno, é un caso espeluznante, levamos 10 días ao teléfono con el, para arriba e para baixo, eu e outra persoa máis que está facendo xestións a nivel tamén a nivel estatal, pero que aínda, bueno, pues non sabemos o que nos pode decir o Ministerio, estamos aí insistindo e tal, pero que isto está pasando e dende logo, se non se soluciona, xa imos ir a prensa como un escándalo internacional, porque é dicir, o señor Erdogan se mete nunha manifestación que se organiza no noso país, hasta esos extremos, isto está pasando, e non quería falar do tema igual até o último momento, porque precisamente estamos agardando un pouco que se mova a diplomacia, pero é que vai chegar un momento que vamos ter que sair con el como un caso deses paradigmáticos, porque é terrible, e escapou nunha balsa, porque se non eran 8 anos, 8 anos. Alguén que non está realmente metido na política, que foi a 2 ou 3 actos precisamente por denunciar a situación dos seus irmáns que está pasando isto, nos seus irmáns curtos. Por iso é moi importante facer estes actos, para tamén que se saiba o que sofre esta xente, non? A chantaxe de Erdogan que é coa migración, non? Mira, a chantaxe de Erdogan vai máis alá, é unha chantaxe que vai non só
co pobo kurdo como tal, sino con calquera turco que se reivindique nestes momentos, sindicalista, académicos. Neste momento hai unha... Refírome ante os países europeos, ante a Unión Europea. Sí, a chantaxe... Bueno, é verdade que non falamos dese tema, e moi importante. Cando se fai o acordo Unión Europea-Turquía, o denominado acordo da vergoña, como ben sabemos, do tema no ano 2015, do tema de que Turquía contén a inmigración para que non saia, está claro que foi unha chantaxe absoluta, pero que agora segue amenazando, como fai Marrocos e como está facendo outros. O que pasa é que, e ademais hai unha condición agravada, que di moita xente que en Estambul non teñen malas condicións as persoas sirias. É o que conta Erdogan de cara á opinión pública europea e de cara ás reunións que en Bruselas lle piden contas de como se está, págase para que os reteña, en realidade, págase, pero pídelle unha integración a cambio, e esa integración non se está dando, porque en Estambul hai cidades de 300.000 refugiados, hai un empeoramento teñenos en gran parte como esclavos, dentro de industrias, como esclavos, pagándolle, se a un lle pagan 10, a outro lle pagan 5, eles lle pagan 5, en condicións moitas en negro. Sí, a ver, Turquía tamén se está beneficiando da migración como man de obra barata, xa non só das condicións que están tendo en moitos sitios. E sí que hai unha gran parte da sociedade kurda, turca, que a mí eso sí que me sorprendeu, que está sendo moi solidaria cos refugiados, moi solidaria. Fala, e xente, sobre todo en vilas rurais, en lugares apartados, no que... Eso é bonito tamén, ¿no? De ver como os povos van por riba dos gobernos, casi sempre. Pero vamos, que é unha chantaxe terrible, non? Imagino que hai moitos intelectuais kurdos que defenden a causa a nivel internacional, non? O sea, Sí. Podes nos dizer algúns nomes? A ver, dentro de intelectuais, eles sobre todo teñen aí unha serie de problemas. Non te podo decir aí 40.000 porque non o sei, porque tampouco estou tan metida na parte, digamos, da cultura deles, nin nada. Pero que si teñen moito apoio internacional en intelectuais do mundo. E un deles, a ver, o feito, e un deles é Noam Chomsky. Noam Chomsky sempre estivo nos comités kurdos e na conferencia anual Desmond Tutu e Noam Chomsky son quizás os principais auspiciadores desa conferencia internacional de paz. Non te podo decir porque non estou tan metida e prefiro recoñecelo, que estou metida na realidade política, pero tampouco na realidade intelectual deles non sei decirte, non? Igual sabedes alguén, pero creo que tampouco a eles non se lle deu a suficiente oportunidade de que nos coñezamos a cultura kurda ou a poesía kurda, que é impresionante, ou a música kurda. Creo que tamén é verdade, se me poño a pensar nun nome, hai quen di que Leila Zana é intelectual, porque escribe moito, porque tal, pero non creo que este na categoría, digamos, de pensamento. É outra cousa, é unha gran activista, unha gran política, pero creo que non é... E non te sabería así. Bueno, pois, se vos parece, rematamos. Pero te podo pasar algún enlace destos franceses onde están todos eles referenciados e que... Moitas grazas a todas por vir.